gañaba ou perdía. Bueno, tamén está ben sumar algún empate, ainda que verémolo nas imaxes, tamén puido gañar este partido. Ocasión de Iker Alegre, despois a ver que vos parece esta xogada con Josu. Eu creo que o árbitro... Estivo moi ben o árbitro, sí. Digámoslo así. Puido castigar a Clube Deportivo Ourense. Xogar no campo do Marino sempre é moi complicado. Ti coñécelo, Tito, un campo pequeno... Un... Sí, dá unha sensación de que como se si estivera 5 metros abaixo que estás aí metido. É un campo incómodo. Pero aí vimos outra xogada polémica na que puido haber penalti sobre Iker Alegre e despois oportunidades tan claras para Ourense como esa dobre ocasión. Primeiro Borja Valle e despois Gustavo Souto. Na segunda metade houbo tempo para sufrir esta oportunidade, case sempre o Marino tirando de lanzamentos de córners, de faltas, vexa desta ocasión clarísima, aí acaba salvando o Pato unha oportunidade increíble, pero Ourense tamén tivo as súas para gañar, sobre todo nas botas ou na cabeza de Óscar Martínez. Primeiro, este remate de cabeza, e non perdan a ocasión, estábamos no minuto 90 de partido, para traer os tres puntos para Ourense. A de Óscar Martínez e despois a de Juan. Unha auténtica mágoa esa dobre ocasión dun Clube Deportivo Ourense que segue no terceiro posto. É moi difícil que encontréis outro equipo que venga aquí e que genere as 4 ocasiones de gol. Eu non digo tiros desde fora del área, eu digo ocasiones manifiestas de gol. As 2 de Borja Valle, la de Óscar, que la echa de cabeza solo, remata solo por encima del larguero, la que Óscar pega al larguero y después Juan con toda la portería para él, pues la falla, ¿no?